situación dos, dos montes afectados polo lume, non? Nos consideramos que existe un marxe de mellora grandísimo neste tipo de políticas que deben ser sustentadas fundamentalmente na opinión e na experiencia dos traballadores dos servicios forestais que demostraron ao longo de moitos anos ser uns traballadores extremadamente eficientes, que neste momento se están vendo fundamente atacados nos seus dereitos laborales, incluso temen que o servicio que le van prestando pois que acaben máis privadas, teñamos situacións como as de dos Montes de León ou de Zamora, onde cada vez que se produce un lume, pois as dimensións destes son desproporcionadas por actuar xente sin experiencia e brigadas contratadas por distintas empresas con un afán de lucro que leva que o servicio non funcione así claramente, non? Nos consideramos imprescindible, como xa manifestamos en outras ocasións, que a política de prevención de incendios forestais e a planificación desta prevención debe ser mellorada, en primeiro lugar, no referente á súa financiación. Consideramos insuficiente o gasto anual en políticas de prevención de incendios, nomeadamente nos montes que xestiona a propia administración, donde en teoría debería esta dar exemplo do que debe ser unha boa xestión forestal e unha boa política de prevención dos incendios forestais, e vemos que nin tan sequera nestes ámbitos de xestión propia se desenvolven políticas adecuadas de prevención. Polo tanto, consideramos que se debe mellorar o financiamento e a planificación deste tipo de políticas. Por outro lado, é evidente a descoordinación habitual das políticas de prevención que existen entre a Xunta de Galicia, os concellos e as propias comunidades de montes veciñais man común. Consideramos que a política de prevención ten que implicar a todas estas institucións e que debe realizarse de xeito coordinado. Ten pasado en máis dunha ocasión que a planificación de desbroces, por exemplo, de determinados camiños ou pistas nun concello determinado, pois que as planifican tanto o concello como a Xunta de Galicia, cada un polo seu lado, e finalmente deixanse de facer traballos noutros lugares necesarios, non? Tamén se ten detectado de adxudicar traballos desde a Xunta de Galicia a determinadas empresas en lugares onde non se poden executar e despois ver os axentes forestais como tolos apurados xa dentro do período de máximo risco, pois buscando zonas que desplazar porque os terrenos que se adxudicaron a determinadas empresas pois non son adecuados para facer ese tipo de traballo, suponendo que xa se fixaran anterior ou por outro tipo de motivos, non? Por tanto, nos consideramos que debe existir unha coordinación axeitada entre as distintas administracións e as comunidades de montes, como ben digo. Tamén, como xa insistimos outras veces, consideramos que todos os traballadores do Servicio de Extinción de Incendios deben ser personal da Xunta de Galicia, estar baixo un mando único, non? Consideramos que a única forma de que existe unha verdadeira coordinación e que non existan pois distintas empresas, distintos organismos dentro do mismo, porque se demostrou en innumerables ocasións que isto leva a descoordinacións moi grandes que fan que algúns incendios que teñan dimensións moito maiores das que terían unha coordinación eficaz. Tamén consideramos, desde o punto de vista do benestar e da saúde dos propios traballadores, que non é de recibo ter brigadas con personal sin apenas experiencia, cousa que, por desgracia, nos últimos anos sucede cada vez de xeito máis habitual, sobre todo nas brigadas contratadas por empresas, polo que nos propoñemos que non se pode existir brigadas que traballen na extinción de incendios onde, por lo menos, donde máis do 50% do personal, non teña
experiencia neste tipo de labores, porque ademais de non ser resultar eficaces, son un peligro para os propios traballadores. E o máis importante para nós é eliminar o lucro que existe actualmente en torno aos incendios forestais. Consideramos, insistimos aquí, que en torno ao lume, en torno a esta desgracia que ano tras ano padecemos os galegos e as galegas, que non debe existir ninguén que se poida beneficiar económicamente. Por lo tanto, nos propoñemos a desaparición do lucro e, por lo tanto, que a Xunta asuma exclusivamente todos os traballos. Sabemos que non o pode facer nun período curto de tempo, porque propoñemos un período máximo de 10 anos, que consideramos que é perfectamente factible, e que sexa a Administración exclusivamente a que asuma estes traballos para evitar que ninguén se poida ter a tentación de queimar os montes para sacar beneficios económicos. Despois, nos consideramos que os traballadores dos servicios de extinción de incendios forestais, propios traballadores forestais, teñen moito que dicir nesto, polo que lle propoñemos a Xunta de Galiza que cree unha mesa de negociación cos traballadores forestais para conseguir unha maior eficacia no servicio, unhas mellores condicións de traballo de todo este personal, e, fin ao cabo, que o servicio funcione o mellor posible. E, por último, detectadas distintas deficiencias cando se propón unha rexeneración do monte, e tendo na nosa comunidade autónoma científicos de gran experiencia e científicos de gran valía no que se refire a rexeneración dos montes despois de ser afectados polo lume, pois consideramos que a Xunta debe facer un esforzo de achega a estes científicos para aprender deles e facer que a recuperación dos nosos montes sexa o mellor posible. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias.